presentamos o corte do cabelo compacto ou igualado. Este corte caracterízase por ser o único que se practica sen proxectar as mechas que cortamos e porque o seu resultado dá unha melena igualada de xeito compacto, aínda que a súa contorna pode adoptar alguna que outra forma diferente. Unha vez que definimos o estilo e a medida que imos cortando, procederemos da seguinte maneira. Situaremos o modelo, o cal deber ver a cabeza en posición vertical. No caso de que fagamos un corte compacto, cando se empece a traballar sobre a área da caluga, o modelo terá que ir inclinándose cara adiante. Desta forma, evitaremos que os cabelos da área superior queden máis curtos. Ademais, conseguiremos que a área da caluga non destaque sobre o resto, porque quedaría antiestético. Os dedos estarán colocados en posición horizontal para o corte, coas palmas cara abaixo e as tesoiras colocadas debaixo dos dedos. Dividiremos o cabelo en 4 particións, marcando con pente unha liña vertical completa desde a fronte ata a caluga e outra liña horizontal completa que vaya desde unha orella ata a outra. Cortaremos mechas horizontais sempre desde a caluga, traballando de abaixo a arriba. Seleccionaremos a mecha guía fixa. Deixaremos o cabelo en caída libre ou nun ángulo de proxección de 0 graus e cortaremos a mecha guía fixa coa medida que lle queiramos dar ao corte. Debemos evitar que o resto das mechas do cabelo que imos cortando excedan desa longitude. Seguiremos soltando cabelo e marcando líneas paralelas horizontais ata a altura da coroa do cráneo e cortaremos sempre en caída libre de acordo coa mecha guía. Unha vez cortado o cabelo da área posterior da cabeza, marcaremos unha liña que atravese a área dos osos parietais ata chegar á patilla e cortaremos, encaixando as mechas desta área, á área posterior da cabeza. Os cabelos da área dos osos temporais, o mesmo que o resto, deben estar colocados en caída libre, para que a mesma área non cambie a medida da mecha guía. Para iso convén non tirar demasiado do cabelo. Na última partición feita, cortaremos a mecha para que o modelo saia penteado con raia ao lado ou con raia ao medio. Logo de cortar a melena, comprobaremos que ambos lados teñan a mesma longitude. Para isto, levaremos mechas simétricas, achegando as súas puntas e veremos que manteñan a mesma longitude. Damos forma á parte frontal ao gusto do modelo e adaptándoa tamén á súa morfoloxía. Cando o cabelo seque, voltaremos a comprobar que quedou perfectamente simétrico. De non ser así, levaremos adiante as correccións axeitadas. Teñamo presente, se cortamos a melena con raia ao medio, isto permitirá que o modelo poida cambiar a dirección do cabelo e, ademais, que a longitude da melena quede igualada. Se pola contra cortamos o cabelo con raia ao lado e o modelo logo cambia a dirección deste no penteado, obterá un lado máis longo ca o outro.
She's in love with him.